ano, gracias, das mulleres asesinadas en Galicia, unha, segundo nos relata o informe de cumprimento da lei de 52 anos, foi no despois de ser interposta pois esa denuncia. Asasinou na súa exparella tras soportar anos de maltratos, de palizas, e cando só un mes antes tentara xa houber un intento de asasinato. Esta muller contaba con unha orde de afastamento e semella pois necesario, nos concordamos, averiguar que aconteceu para tentar evitar que a posible desprotección poida facilitar o asasinato dunha muller. Non é tampouco a única. É un tema moi grave e cumpre, polo tanto, saber que fallou. Que fallou porque existía esa orde de alonxamento, porque a vítima pedirá retirala, pero esa orde todavía, de retirala todavía, pois non tiña sido efectiva. Cabe preguntarse que motiva tamén esas renuncias, e se isto non é unha evidencia de que non se está a asegurar correctamente a seguridade das mulleres. Temos un 6,46% de renuncias en 2013, as denuncias, pero ademais temos milleiros de denuncias que non se chegan a efectuar, como xa sabemos. A Comisión Non Permanente de Igualdade amosou a toda hora unha franca inutilidade para contestar a estas preguntas, porque salvo algunha comparecencia en concreto, case a totalidade dos e das comparecentes non integrantes a toda hora do goberno galego non respostaron ás preguntas que dende a oposición se lles fixo, que non teñen ningún outro obxecto que chegar a facer un ditame proveitoso para solventar este tipo de problemas. Non me extraña que despois teñamos que traer estas iniciativas aquí e debatilas nun pleno, porque non se respostan ou non se analiza realmente como esta situación na comisión específica. Algunhas das cousas que quedaron no aire foi como xustificaba o goberno a falla de medios na xustiza. Segundo a memoria do Tribunal Superior de Xustiza de 2013, nos xulgados de violencia de xénero do civil de Vigo e da Coruña, había a inicio de 2013 161 casos e 188 ao final de ano. No penal, 541 casos ao inicio de 2013 e 592 ao final de ano. Polo tanto, existe ou existiu unha acumulación. Memoria que refería, ademais, como xa comentei precisamente no anterior pleno, carencia de recursos e falla de coberturas de prazas de persoal. Como afecta iso a resolución dos casos e as ordes de protección? Non se contestou. Por que ese elevado número de sobreseementos de Galicia? Somos a segunda comunidade autónoma con máis sobreseementos. Na Comisión de Igualdade, o director xeral de Xustiza, o señor Álvarez, evitou respostar e valorar este sobreseemento. Sin embargo, recoñeceu que o número era moi elevado e calificou uno de chamativo. Máis servizos de seguimento, a Tempro, o Servizo Telefónico de Protección ás Vítimas, que a avaliación fan, como se avalía, por que accederon só 459 mulleres, non temos ningunha resposta das que efectuamos na comisión, polo tanto é moi difícil valorar. Biogen, o programa de seguimento de vítimas, por que houve 3.261 atencións en 2013, se houve 3.931 denuncias, que aconteceu nos casos restantes? E ademais da protección, sabemos perfectamente que para as mulleres, para que as mulleres se animen a denunciar e a manter esas denuncias, precisan do apoio da administración non só para a súa seguridade, senón tamén para a súa subsistencia, para non depender do maltratador, para poder abandonalo ou para poder emanciparse. Pois tampouco proporcionaron a comisión que tanto porcento do programa de promoción de emprego autónomo vai para as víctimas de violencia de xénero. Non nos dixeron que duración tiveron eses empregos, non nos dixeron se tiveran utilidade para emancipación, ou se pola contra quedaron de maneira insuficiente. O señor Odilo Martiñá, o se imputado na Operación Z, viu comparecer e non respostou absolutamente nada. Non sabemos como valora a Xunta de Galicia a destrución de emprego feminino, da que tamén está a participar, sobre todo, pois, no emprego público. Outra que viu comparecer foi a señora Presidente do Sergas, a señora Nieves Domínguez, foi tamén destituída do seu cargo, que igual que Susana López Abella recoñeceu que non disminuíron os profesionais de psicoloxía, pero non soubo explicar por que de
1.331 mulleres só denunciaron só 323 recibiron asistencia psicolóxica case a metade que no ano anterior. Como poden ver, as súas señorías, unha serie de preguntas, de recortes e de abandono das políticas de apoio ás mulleres maltratadas que teñen que ser avaliadas. Por lo tanto, imos apoiar esta proposición non de lei, entendemos, por lo tanto, que os fallos, os erros, as eivas, hai que corrixilos e para eso hai que facer autocrítica e un análise de como esta situación por parte do goberno, algo que non se está a efectuar nesta Comisión de Igualdade.